a todas e a todos. Hoxe imos falar do galego como lingua románica, é dicir, do paso do latín ao galego. Para isto falaremos das linguas de substrato, é dicir, as que existían na Galaequia romana antes da aparición do galego, e das linguas de superestrato, é dicir, as linguas que foron afectando a nosa lingua despois da súa aparición. Falaremos tamén de conceptos como a romanización e incluso, ao final do vídeo, falaremos das palabras patrimoniais, das semicultas e das cultas. En canto ao substrato, o substrato da nosa lingua ven das linguas que chamamos prelatinas, é dicir, indoeuropeas e preindoeuropeas. De que linguas estamos falando? Das linguas celtas. Os celtas eran o pobo que habitaban a Galaequia romana antes da chegada dos romanos. Hai autores, tanto da nosa historiografía como da nosa literatura, que magnificaron, que deron moitísima importancia ao substrato celta. Isto, hoxe, está en certa medida cuestionado, aínda que sigue existindo a idea de que os celtas, os antigos pobadores da Galiza, foron determinantes para a conformación da nosa cultura e da nosa sociedade. Autores que lle deron grandísima importancia na historia da nosa historiografía e da nosa literatura, pois o historiador Manuel Murguía ou o escritor Eduardo Pondal. O que sí que é innegable a nivel lingüístico é que conservamos moitas palabras, en moitos casos relacionadas coa natureza, con obxetos do uso diario, pero tamén coa toponimia, os nomes dos lugares, e coa antroponimia, que veñen indubidablemente do celta, das linguas celtas, das linguas que, como dixemos, son prelatinas. Exemplos destas palabras poderían ser berce, villa, croio, lama, laxe, pero incluso tamén topónimos como Miño, Senra, Tomiño, que está aí pertiño da Guarda, e tamén están rexistradas determinadas influencias fonéticas que se creen das linguas prelatinas na evolución do latín cara ao galego. Un exemplo sería a caída do L intervocálico do latín lunam, que dá en galego lúa, e que, como vedes, en castelán, por exemplo, se mantén luna. Lóxicamente, moitas ou todas estas características da nosa fala son comuns tamén á fala do sur do Miño, á fala portuguesa, porque non podemos esquecer que a aparición da nosa lingua, o nacemento da nosa lingua, é pola vía do galego portugués. En canto á Galaequia romana, a Galaequia romana era unha provincia romana. Os romanos conquistaron o territorio que eles chamarían Galaequia, o nome ven das antigas tribos que eran chamadas de calaicos, no século I antes da nosa era. E os romanos conformaron esta provincia seguindo o que eles facían sempre nos seus procesos expansivos, nos seus procesos de colonización. Por que conformaron unha provincia que se chamaba a Galaequia? Porque eles non buscaban o establecemento de fronteiras artificiais, e isto fainos pensar que os propios romanos xa vían na Galaequia, no xerme da actual Galiza, unha identidade cultural e lingüística, e por iso crearon esta provincia. Entón, sabemos desta maneira, ademais de outros coñecementos que nos dá a arqueoloxía, que nos dá a historiografía, que había unhas características étnicas preexistentes na Galaequia romana que dá lugar á actual Galiza, que fixo que eles, a hora de facer a súa colonización, deixasen o noso territorio separado a nivel administrativo. En que se baseaba a romanización? A romanización baseábase nunha serie de aspectos, 4 en concreto.
O primeiro, crear unha estructura administrativa, o que os romanos chamaban os conventus. A Galaecia romana estaba dividida en 3 conventus. A Astúrica Augusta, que sería a parte da zona de León, exterior á Galiza actual, Brácara Augusta, o sur do Miño, que posteriormente deu lugar ao condado portucalense e ao reino de Portugal, e Lucus Augusta, que conformaba a parte da Galaecia romana que máis facilmente podemos identificar coa Galiza actual. O segundo dos aspectos en que se baseaba a colonización romana, o establecemento de colonos, é dicir, eles traían poboación, que moitas veces eran soldados que adquirían terras, a vivir aquelas provincias que eles conquistaban. Os colonos casábanse incluso con mulleres locais. Por esta vía, o que pretendían era crear lazos entre as dúas comunidades e evitar enfrontamentos. Outra das vías que eles empregaban relacionada coa chegada de colonos era tamén a saída de persoas das provincias romanas, neste caso da Galaecia, ás estructuras do Estado, do Imperio, neste caso, polo recrutamento de soldados locais para o exército do Imperio Romano. Finalmente, hai outros 2 factores moi importantes na romanización. O primeiro, o establecemento ou mellora das comunicacións, e o segundo, a explotación da minería, que eran os recursos que eles procuraban nas provincias que ían conquistando, nos territorios que ían conquistando. En canto á introdución do latín, temos 3 períodos. Un primeiro, no que os romanos falan en latín en territorio galego, pero esta é a lingua dos colonizadores. Posteriormente, un proceso de substitución lingüística, é dicir, onde o latín vai desprazando as linguas prelatinas, as linguas celtas neste caso. Aquí temos que identificar este período a partir do século II. E finalmente, un período de desaparición das linguas prelatinas, que se culminaría no século VI, que é cando o latín pasa xa a ser a lingua de todos os habitantes da Galaecia romana. Vedes que o proceso de sustitución lingüística é de 7 séculos, 700 anos. Os cambios lingüísticos sempre son lentos, sempre son demorados. Despois, nos apuntamentos que vos vou deixar na nube, tedes un listado das principais evolucións fonéticas no paso do latín ao galego. Hai algunhas que son comuns a boa parte das linguas romances. Por exemplo, a sonorización dos grupos ou das consoantes P, T e K, que pasan a B, D e G. Esa pistiña que temos sempre, que vos sabedes, para lembrarnos que petaca daría lugar a bodega. Vemos isto en palabras como lupum, que dá lugar a lobo. Despois, hai algúns que son moi característicos do galego portugués, como o ditongo ai, que dá lugar a ei, en laico, que dá lugar a leigo, ou o ditongo au, que dá lugar a ou, como en aurum, que dá lugar a ouro. Xa digo, non nos imos estender moito nisto no vídeo, porque sería enumerar un listado enorme. Non é tan enorme o listado que vos puxen nos apuntamentos, non vos preocupedes, pero sí quero que o miredes por aí e que comprendades simplemente no vídeo de que estamos a falar. Posteriormente, temos que falar, como dixemos, das linguas de superestrato. É dicir, co fin do Imperio Romano, foronse poñendo as bases do seguinte período histórico, que non é outro que o da sociedade medieval. Na Galaecia vaise a xerar o xermolo dunha identidade propia,
a da actual Galiza. Como dixemos, xa había trazos étnicos, culturais, lingüísticos previos á chegada dos romanos e por iso eles, como dixemos, conformaron esta provincia a que chamaron Galaequia. Pero, cando cae o Imperio Romano, prodúcese un certo illamento, unha menor comunicación entre as diferentes provincias romanas e isto vai acentuar a singularidade administrativa, política, social, cultural e lingüística de cada unha delas. A singularidade lingüística é a que nos levará á aparición de diferentes linguas romances, como poden ser o galego-portugués, o castelán, o catalán, o italiano, o francés. Neste momento, había figuras, persoas de grande importancia e relevancia social na Galaequia romana. Exemplos deles son, por exemplo, o bispo Pristiliano. Pristiliano foi un bispo galego que pretendeu reformular a religión cristiá, é dicir, principalmente que a Igrexa se adaptase aos seus obxectivos primordiais e tamén ligados á tradición de, digamos, de non tanto adoración da natureza, sino de acompasamento do ser humano coa natureza, engarzando cos ritos primitivos naturais, pannaturais, de adoración da natureza. Por estas vontades, por estas medidas de reformulación do clero, de reformulación da maneira de entender a religión, Pristiliano foi detido e foi executado. Outro dos personaxes de grande importancia neste período na Galaequia romana foi a monxa Exeria. Exeria foi a primeira muller escritora que viaxou a Terra Santa e deixou redactado, deixou transcrito todas e cada unha das súas impresións ao longo de toda esta viaxe. É dicir, contábamos na Galaequia romana con persoas amplamente formadas. Outro exemplo deste tipo de persoas serían os escritores Paulo Orosio e Idacio. Así chegamos ao século V. O século V, que é o momento no que os suevos, que eran tribus guerreiras que viñan do norte, se establecen na Galiza e crean o que? Xa falamos disto nas aulas. Os suevos crearían na Galiza o primeiro reino medieval cristián de Europa. É algo que moitas veces non se destaca na nosa historiografía, que non estudamos moito nas escolas. Sempre vos digo que se os americanos tivesen un suceso así na súa historia, terían feito dúcias ou centos de películas sobre el e toda a poboación o coñecería. Entón, a Galiza que nace desa Galaequia romana, no reino suevo da Galiza, será o primeiro reino medieval de Europa. Ademais, constatado con algo que era fundamental na altura. Os suevos na Galiza serán os primeiros que obterán do Imperio Romano a habilitación para acuñar moeda propia, coa cara do seu rei. O primeiro rei suevo da Galiza foi Hermerico. E el foi o primeiro que apareceu en moedas que non era un emperador romano. Temos dos suevos, deste pobo xermánico, moitas pegadas na nosa lingua, a nivel de antropónimos, pero tamén a nivel de topónimos e de determinadas palabras de uso común. E, finalmente, outro dos povos que deixarán pegada na nosa lingua a nivel de superestrato, é dicir, que deixan pegada na nosa lingua cando xa aparecera o galego-portugués, será o pobo árabe. Algúns dos termos que conservamos do xermánico serán, por exemplo, o antropónimo, é dicir, nome de persoa Afonso, topónimos como Gondomar e palabras como agasallar, frecha, roupa. Dos árabes conservamos diferentes palabras, como poden ser alcalde, laranxa ou alfaiate.
Nos apuntamentos deixo-vos un link que sí que vos diría que non deixedes de ver, porque son 5 minutiños nada máis, que vos leva á presentación da exposición In Tempore Suevorum, que foi unha exposición que se fixo en Ourense e que é a máis longa realizada até o momento sobre a historia dos suevos en xeral na Europa e particularmente na súa presenza na Galiza e na conformación do que vos digo que foi o primeiro reino cristián da Europa medieval. Se seguides os apontamentos que vos deixo online, veredes que falamos despois do nacemento das linguas romances. Na Galaequia, como dixemos, falábase o latín, pero coa caída do imperio, nese século VI, e disolto ese poder político, prodúcese aquel illamento do que falábamos entre as provincias romanas. Aí comezará a haber cada vez maiores diferenzas a nivel social, a nivel cultural, pero tamén a nivel lingüístico, e é o momento no que, como dixemos, nacen as linguas romances. En galego-portugués, porque non fai falta lembralo, todos e todas sabemos que a lingua galega e a lingua portuguesa nacen xuntas, ainda que hoxe en día teñamos realizacións parcialmente distintas nas falas, pero con unha grandísima comunidade de léxico, de morfoloxía común, o galego-portugués non deixa pegada escrita como textos completos conxuntos até o século XII. Pero isto non significa que até o século XII non se falase galego-portugués. Por qué? Porque se produce, xa vimos antes que o paso do latín ao galego que o paso das linguas prelatinas á implantación do latín completa demoraba 700 anos no territorio da actual Galiza. Pois a aparición do galego-portugués tamén será demorada. Por qué? Porque do que nace é da deformación que os falantes fan da lingua latina. Isto é un proceso moi longo. No século XII, como digo, temos textos completos, escritos, pero sabemos se antes a xente xa deixara de falar latín no común do día a día? Efectivamente, sí. Conservábase o latín para os usos formais, pero a xente xa falaba latín previamente. E como sabemos? Cales son as probas documentais que temos? Pois, por exemplo, temos moi claro que hai textos latinos, incluso do século VIII, onde xa comezan a aparecer palabras como meio, rego, vila, que non son palabras latinas, ou que son palabras latinas de forma romance, de forma galego-portuguesa. Entón, por esas interferencias que hai nos textos, podemos ver que as persoas que tentaban falar ou escribir en latín xa falaban outra lingua, neste caso o galego-portugués, e que esa súa fala do habitual ia deixando pegadas na escrita. Para complementar esta información, deixo-vos un link moi interesante e que vos convido a todos e a todas a ver. É un documental que se chama Pacto de Irmãos, que o que fai é unha análise posta en situación non só histórica, senón social, e fai reflexións actuais sobre o que agora comeza a considerarse o primeiro texto galego-portugués administrativo da historia que está redactado íntegramente na nosa lingua. E chegamos así ao final do tema. Nel vemos as palabras patrimoniais, os cultismos e os semicultismos. É dicir, como se diferenzan as palabras en función do momento no que foron entrando na lingua. Primeiro, temos as palabras patrimoniais. Cales son? Pois son as palabras que levan no galego desde toda a súa historia. É dicir, cando o latín pasa a ser galego-portugués, todas esas palabras xa estaban aí. É dicir, son meramente palabras latinas que se deformaron na transformación do latín á lingua galego-portuguesa. Neste sentido, son as palabras máis antigas e son as palabras máis deformadas, é dicir, aínda que veñen directamente do latín no paso do latín ao galego-portugués, son as máis deformadas porque levan máis séculos na nosa lingua e os falantes foronas alterando máis na fala. De que tipo de alteracións falamos? Pois esas que xa veades de
causan que dá lugar a cousa, lunan que dá lugar a lúa, lupo que dá lugar a lobo, sí? Este tipo de cambios. Despois temos os semicultismos. Os semicultismos son palabras latinas que se introduciron no galego portugués despois do século VIII, pero nas súas fases primixenias, é dicir, nas primeiras fases da historia do galego portugués, na Idade Media, para entendérmonos. Son palabras que teñen evolucións un pouquiño menores que as palabras tradicionais, entre outras cousas non só porque entraran máis tarde na lingua, senón porque eran de uso oculto, moitas veces ligadas á Igrexa. Entón, temos que de séculum latino virá seglar, pero tamén virá século, sí? Teñen diferente volume de cambio. E as menos cambiadas serán as palabras cultas. Cales son as palabras cultas? As que se introducen desde o latín despois da Idade Media para dar lugar a aquilo ao que chamamos cultismos. É dicir, introdúcense na lingua por vía culta posteriormente á Idade Media. E por iso cambiaron moi pouquiño. Por que? Porque son menos empregadas na lingua popular, na lingua común oral, e porque, ademais, levan menos tempo dentro da nosa lingua. O non ser palabras populares, o non ser palabras de manexo público, as persoas non produciron nelas grandes modificacións. Entón, neste sentido, cambiaron moi pouco, e isto non só acontece no galego. As palabras cultas son moi parecidas en todas as linguas románicas. 3 palabras para exemplificar. De plenum, latino plenum, virá chea, que é a palabra tradicional, é dicir, ese vaso está cheo. Teño a casa chea de roupa, chea. Vedes que de PL se pasou a che. Da presenza do ene intervocálico se pasou a que desaparecese plenum, cheo, chea. Despois, palabra semiculta, preamar. Vedes que o PL pasa a PR, sí? Preamar, que é mar chea, sabedelo vos mellor que a min, que eu son de interior. Entón, preamar, plenum, preamar, engádeselle lóxicamente a palabra mar. Disculpade. E finalmente temos a palabra plena, que é a palabra culta, que se introduciu posteriormente na lingua por vía culta dunha maneira moito máis recente e que está menos afectada polos cambios e evolucións fonéticas. Así, o vaso está cheo, a preamar será ás 8 horas e os deputados acudiron ao pleno no Parlamento. Entón, contrariamente ao que moitas veces pensamos cando non pensamos, as palabras que máis modificacións sofren sobre as palabras latinas son as que viñan propiamente, directamente do latino no momento da formación da lingua. Por que? Porque levan máis tempo con nós, porque son de uso popular. No medio, as semicultas levan un pouquiño menos de tempo con nós, digamos que entran despois do século VIII e ao longo da Idade Media, e como son palabras de uso oculto, moitas veces ligadas á Igrexa ou similares, estarán menos cambiadas. E os cultismos son aquelas palabras latinas que se meten despois da Idade Media na lingua e que por este motivo levan menos tempo con nós, teñen menos tempo para cambiar e, ademais, o tipo de uso que se fai delas leva a que a poboación as deforme menos. Por que? Porque se eu estou falando de plenum, que dá lugar a cheo, pois cheo é un adxetivo que todas as persoas empregamos no noso día a día. Se contamos que está na nosa sociedade desde que falábamos latín, cando vai aparecendo o galego, esa palabra irase deformando hasta dar lugar ao actual cheo, chea. Pleno.
Pleno é unha palabra recente, culta, moderna, que se emprega para definir, por exemplo, unha determinada reunión formal de persoas. As persoas non falan todos os días na rúa do pleno do Parlamento ou do pleno do claustro de profesores. Entón, o seu menor uso sobre todo en contextos informais, e a súa máis recente integración na lingua fai que se encontren menos cambiadas. E quedamos por aquí. Falamos así hoxe da aparición do galego, da súa esencia como lingua romance, de como afectan as linguas de sustrato e superestrato e a quen pertencían esas linguas, e de como isto se manifesta actualmente no noso léxico. Moitas gracias pola vosa atención e espero que todas e todos estedes ben. Lembrade o noso hashtag Fica na casa, eu fico na casa, e un abrazo. Chao.